incendios e fala dunha cuestión que só o Partido Popular nega, que é a relación entre o abandono do rural e os lumes. Tamén este informe do Foro Económico de Galicia, a ver si tamén unos catastrofistas, sempre nos acusan de catastrofismo. Ben, os cambios sufridos no mundo rural durante os últimos 20 anos, o abandono das explotacións agrarias, a reducción da poboación activa agraria, o envellecemento da poboación residente no campo, será unha transformación do medio rural, incluída a conversión de terrenos agrícolas en forestais, ben por acción ou, moitos casos, meramente por omisión. A emigración da poboación, o declive, a desaparición da maioría das explotacións, o escaso interés agrario, a xubilación ou morte dos seus propietarios provocaron un cambio social de enorme alcance no agrogalego, onde hoxe en día numerosas comarcas están a quedar prácticamente despoboadas ou cun grau de envellecemento alarmante. Foro Económico de Galicia, profesor da Universidade de Vigo, Juan Picos, non é os catastrofistas de AGE. Ben, pois fomentar medidas que eviten o abandono e envellecemento, a transparencia e rapidez no acceso á información. Tamén fala dunha asignatura pendente que é a ordenación dos cultivos agrarios e forestais. Tamén temos recentemente protestas dos membros do sector forestal pola nova lei do solo, o proxecto da lei do solo tamén, porque queremos aprobar unha lei do solo sin antes resolver a ordenación de cultivos e, evidentemente, sin ese traballo previo á lei do solo, vai a provocar moitos problemas para os propietarios forestais e para os propietarios de explotacións agrarias, porque non hai un estudio de detalle suficiente. Esa ordenación de cultivos agrarios, a protección das terras agrarias cando teñan aptitudes agronómicas e que non se reforesten terras productivas, porque hai sitio para todos os cultivos, porque hai moitas hectáreas que están abandonadas e sin ninguna técnica, sin ninguna aplicación de técnicas de silvicultura. O objetivo debería de ser a ordenación do terreo e o incremento da productividade por hectárea, non? Posta en marcha de plans de restauración e recuperación das zonas, deixan moito que desexar a restauración das zonas, só cando hai moita alarma social. Se implementa algunha medida, pero non hai unha sistemática de recuperación dos terreos, despois outro tipo de medidas que tampouco me dá tempo a relatar, pero que é unha maior concienciación no eido educativo do valor dos montes, e tamén a existencia de datos económicos da destrucción causada polos lumes. É importante tamén, ás veces, traducir o dano que producen os incendios para concienciar a sociedade en xeral, non? E despois tamén enfocar a política cara ao monte, cara a convertelo nun lugar de producción diversificada, multifuncional e que sexa xerador de recursos económicos e de traballo, non? Por tanto, é un conxunto de medidas que merece ben a pena ter en conta no momento no que se está ante unha oportunidade de facer unha reflexión conxunta. As políticas do monte sí que son precisan de consenso, posto que son a 25, a 30 anos e non poden estar ao albur de que se cambie de goberno para andar cambiando eternamente de políticas forestais. Por tanto, isto é unha chamada a esa reflexión e agrademos que sexa escoitada. Posicionamiento do Bloque Nacionalista, ten a palabra Teresa Paz.